Amigos, síntome orgulloso de Galicia. Síntome orgulloso de ser o presidente do Goberno de Galicia. E síntome orgulloso de que os galegos e as galegas vayamos a facer a gran coalición democrática da maioría absoluta en Galicia. A eses me sinto orgulloso. Totalmente, totalmente. Galicia respondeu de primeiro a crise e está empezando a dar froitos. E eu vos aseguro que dará máis froitos nos próximos anos. Galicia respondeu con exemplaridade. Galicia respondeu en silencio, con determinación. Galicia respondeu cun esforzo diario e cunha responsabilidade esencial fronte aos compromisos que azotaban o noso autogoberno. Por eso, teño que decir aquí, dende o primeiro instante, que isto non foi mérito nin do Goberno nin do presidente da Xunta. Isto foi mérito do pobo galego. Foi mérito do pobo galego, do pobo de Galicia.